As celebracións litúrxicas teñen un apartado musical moi vistoso. A música forma parte da expresión das cousas de Deus e tamén da alma humana. A súa linguaxe espiritual leva a dicir, por exemplo, que a quen canta reza 2 veces. E cando as palabras xa non dan dito máis, a música trascende o tempo e o espazo para dar significado. As leis internas do culto e a liturxia producen a súa propia música. As composicións sacras ocupan un lugar moi destacado na historia artística e séguense a cultivar con grande aproveitamento. É o noso tema de hoxe polo camiño da fe. Neste entorno en que nos atopamos, Óscar, seguro que houve moita oración, houve moita música, pero queríache preguntar, ti como conocedor experto, non todo vale, verdade, para cantar nunha igrexa, nun entorno relixioso? Non, sen dúbida. Poderíamos facer diferentes distincións, non, entre música litúrxica, música sacra, música relixiosa. Cando falamos de música litúrxica, é aquela pensada, creada para utilizar nas celebracións propias da liturxia da Igrexa. E teñen, pois, uns criterios como fundamentais, non? Que conteñan a palabra de Deus ou textos propios da liturxia que se celebra, e despois que a música sea orixinal, que non sea adaptada de outras músicas, senón que sexa creada para a liturxia. Un tema complexo que sempre suscita algunha controversia nunha parroquia, a celebración dunha boda, por exemplo. Que facer con esa música? Sí, bueno, nas bodas na actualidade sempre parece como un pouco polémico o tema musical, non? Moitas veces os noivos enfadanse cos curas das parroquias por esta cuestión, pero é moi sinxela, non? Cando a música litúrxica ten que ser o que é o que falamos, non? Que fale da palabra de Deus, da propia liturxia, e que sexa unha música orixinal, non podemos introducir nesas celebracións, porque, ao fin e ao cabo, o matrimonio é un sacramento da Igrexa, non podemos introducir músicas que non teñan que ver coa propia liturxia, aínda que sexan pois a música favorita dos noivos, non? Porque o que se celebra non é a miña boda, a miña celebración, senón que ten unha visión moito máis xeral, que é a celebración da Igrexa, o sacramento da Igrexa, no que eu me caso, non? Outra ceremonia moi habitual, os enterros, os funerais. Como enfocar a celebración musical? Bueno, pois, máis do mesmo, non? O criterio sempre é o mesmo, respetar os criterios propios da música litúrxica, entón non introducir elementos pois que non son propios da música litúrxica. Bueno, pois a min pois podenme dicir, pois eu gustaríame que no meu enterro utilizasen, eu que sei, Negra Sombra, non? Que é preciosa, pero que non é propia da liturxia da Igrexa. Entón, sí que a hora de seleccionar o repertorio ten que ser un repertorio apropiado xusto para esa celebración, que é unha celebración de exequias, un funeral, no que ten as súas partes xa destinadas. Entón, os cancioneiros tradicionais usados de con músicas de Simon Garfunkel non me valen para nada. Sí, os cancioneiros claro que valen e temos que conservalos, por suposto, pero esa música, por exemplo, o que acabas de dicir, non, de Simon Garfunkel, ese noso pai que moitas veces escoitan nas celebracións, non é ese o seu propio espazo, porque xa o sacerdote fai a introducción e rezase ou cántase, podese cantar, o noso pai, sen esa introducción de Simon Garfunkel, que non é música orixinal, introdúcese na liturxia sen ser propiamente da liturxia. Toda esta música pódese utilizar, por que non? Pero non na liturxia, senón que se pode utilizar pois nunha vixilia de oración, nun encontro cos rapaces, cos catequistas, para ensinarlles a rezar o noso pai. Pódese utilizar, e hai que dar renda solta un pouco a creatividade, non? Pero a liturxia é un momento moi especial porque é a celebración da nosa fe. E a nosa fe celebrámola como quere a Igrexa, non desde a nosa perspectiva persoal ou subxectiva, de dicir, pois eu quero que sexa así. Non. Hai unhas normas, hai uns criterios, e isto fai que nós formemos parte desta Igrexa desde a súa universalidade, desde a súa unidade dentro da gran pluralidade da Igrexa.